ano máis, a adega do Pazo do Sulloa foi o escenario para a celebración dunha nova edición dos Premios Bacelos de Prata, que premian a empresas do sector agroalimentario que utilizan a lingua galega na etiquetase e publicidade dos seus produtos. O coordinador da Irmandade Galega de Agroalimentarios e Adegueiros deu a benvida aos asistentes suliñando a importancia desta celebración, referíndose á historia do espazo onde se celebran. É un placer reencontrarnos novamente nesta adega, cargada de historia e cargada de simbolismo. Pedimos disculpas porque o espacio se nos fai pequeno para acoller a tanta xente que nos acompaña e unha xente ten que estar de pé, pero non queremos cambiar de espacio porque precisamente foi aquí donde en xaneiro do ano 1936 se firmou, se asinou o manifesto da Unión de Colleiteiros do Ribeiro do Avia, a UCRA. O morador desa casa, en ese momento, era don Álvaro das Casas Blanco e promotor desa idea que nace no ano 36. Esa asociación, que tuvo moi corta vida debido ás circunstancias que pasaron logo no ano 36, ainda a pesar da súa corta vivencia, tiña como pretensión darlle valor aos viños do Ribeiro, porque deles, dicía Álvaro das Casas, depende o benestar das xentes que cultivan estas terras. Insistía don Álvaro en que había que converterse en propagandistas incansables dos viños, solicitándose en cada taberna, hospedaxe, restaurante ou café con orgullo de país. Pedíalle aos viticultores do Ribeiro que replantasen as súas cepas con castes autóctonas. Estamos falando do ano 36. Pedía xa que replantásemos con castes autóctonas. A idea era mellorar a calidade dos viños e facío en lingua galega, a lingua do país, como debe ser, dicía el. A Asociación Álvaro das Casas pretende ser continuadora daquela idea, daquel compromiso, polo que é unha satisfacción estar outra vez aquí para aplaudir a iniciativa, neste caso, de dúas empresas galegas que apostaron pola lingua galega como sinal identitaria das súas elaboracións. O presidente da asociación, no seu discurso, reivindicou a importancia da lingua galega como vehículo principal a través do que se transmiten os costumes, se consolidan as crenzas e se crean valores que reforzan a sociedade. As empresas premiadas decatáronse de forma intelixente de etiquetar os seus produtos en galego. Unha estrategia publicitaria que trascende a estética mercantil ao acrecentar e reforzar a cultura e a historia de Galicia. A lingua é un elemento esencial na construción dunha identidade nacional. Compartir un idioma común facilita a comunicación, promove a cohesión social e facilita o entendemento mutuo entre os habitantes dun país. Ademais, a lingua soe ser un símbolo de unidade e pode ser utilizada como ferramenta para promover a integración e o sentido de pertenza. A lingua é o vehículo principal a través do que se transmiten os costumes, se consolidan as crenzas e se crean valores na sociedade. A través da lingua, as persoas comparten historia, incitan literatura, crean música e outras formas de expresión cultural que definen a súa identidade colectiva. As linguas influen, sobre todo, na forma en que as persoas perciben o mundo, xa que cada unha ten as súas propias estruturas e matices que poden afectar o pensamento e a maneira de interpretar a realidade. Non obstante, a lingua nunca debe ser orixe de enfrontamentos nin de combates ideolóxicos. Nunca debería ser unha imposición, senón unha invitación afable e cordial. Esa estrategia habería que utilizala coa xuventude galega, que, a pesar do seu estatus educativo oficial, se observa un descenso no seu uso, o que plantea retos para o seu futuro como lingua viva. Como demócratas que somos, as galegas e galegos defendemos un ideal de liberdade que sempre vai unido a un fin ético e moral, a un fin ao que se accede a través da razón e, sobre todo, de tradición, dese conxunto de crenzas que resumen as experiencias máis profundas dun grupo.
A identidade constrúese na historia e a través da experiencia da vida social, porque cada palabra ten un significado e cada significado ten vida de seu. Con todo, a liberdade debe ser unha actitude activa, dinámica e progresiva. Debe ser o motor que procura crear as condicións adecuadas para unha vida digna e gozar desa vida o mellor posible. Así, ese ideal de liberdade permítenos defender os nosos propios intereses e loitar contra quen nos los intente arrebatar. Entre eses intereses colectivos está o dereito a celebrar as nosas tradicións, a reivindicar a nosa lingua, a definir o noso territorio, a exixir o respeto moral do medio ambiente e os dereitos éticos do noso ecosistema. Sabemos que actualmente hai varias frontes abertas en Galicia que afectan directamente ao medio ambiente e ao ecosistema, orixinando un profundo debate político e social que con frecuencia se cristaliza e deriva en conflitos ideolóxicos e en batallas cidadáns. Non podemos permitir, por imperativo ético, que en Galicia se derrumben ermidas a igrexas para sobre a súa ruína levantar sinagogas ou mesquitas, porque tal despropósito atentaría contra a nosa cultura e derivaría nun antagonismo cos nosos sinais identitarios. Así mesmo non debemos consentir que se devasten carballeiras e viñedos para inzar agros e veigas de eucaliptos e mimosas, porque ese desatino alteraría de forma ideal o ecosistema territorial, modificando sustancialmente a comunidade biótica. Temos que exixir, pois, o respeto ás nosas tradicións e o compromiso de acatar os criterios científicos e as normas consuetudinarias no tocante aos ecosistemas para que a convivencia non se deteriore se non favoreza unha integración armónica da cultura e do hábitat. Grazas a todos pola vosa asistencia. Ver as cousas dende outro lado ten o seu aquel, é un prisma totalmente distinto. Estamos encantados de sentirnos arroupados por todos vostedes. A acta dice así: sendo as 19:30 horas do día 6 de setembro de 2024, coa finalidade de valorar as propostas presentadas na 16ª edición dos Premios Bacelos de Prata. Logo de deliberaren sobre as mesmas, acordamos conceder os premios do ano 2024 a Adega Pazo Lalón, da denominación de orixe Ribeiro, situada na localidade de Barro de Gomariz, no concello de Leiro, en Ourense. Tamén se lle entregou outro dos premios Bacelos de Prata á empresa Calecoi, empresa constituída no ano 2014 no concello de Rodeiro, en Pontevedra. A utilización do galego nas súas relacións comerciais e etiquetas na páxina web é un símbolo inequívoco desta adega desde os seus comenzos, polo que foi recoñecida este ano co Premio Bacelo de Plata Adega Pazo Lalón, da denominación de orixe Ribeiro, situada na localidade de Gomariz, no concello de Leiro, Ourense. A presenza de etiqueta en galego nestes mercados de exterior non fai máis que reafirmar a garantía de orixe e da Asociación de Galicia como sinónimo de calidade. Entrego o premio ao alcalde de Ribadavia, por favor. Eduardo Bravo, acompañado polo seu irmán e socio Tomás Bravo, recolleu o premio recordando o seu pai que iniciou o proxecto da adega apostando pola recuperación de castes autóctonas para facer viños coa identidade e tradición vitícola do Ribeiro. Esta é unha adega que data a súa construción do ano 2204. É unha adega con moitísima tradición. Antes de que o meu pai nos anos 90 empezara a recuperar as castes autóctonas como a treixadura, a loureira e o albariño, pois adicábase e tuvo moitos usos. Tuvo olivos, foi propiedade dun convento de monxas de Allariz, e hoxe en día elaboramos viños que recorden a tradición vitivinícola aquí do Ribeiro coas castes autóctonas. Que quería expresar, e sobre todo agradecendo ao meu pai, que foi o que empezou con todo isto, e que nós ahora familiarmente o continuamos. Moitas gracias. A utilización do galego nas súas relacións comerciais e etiquetas na páxina web é tamén un símbolo inequívoco desta empresa desde os seus comenzos, polo que foi recoñecida este ano co Bacelo de Plata para Calecoi, situada
no Concello de Rodeiro, na zona do Deza, incluso teñen parte na zona de Lalín, e eles mesmos se autodefinen con un ADN 100% rural e galego, indicando que siguen a tradición que empezaron os seus avós no ano 74. O feito de que estes produtos vayan etiquetados en galego recoñece unha vez máis que dentro dese envase hai país. Dentro dese envase hai país. E fora dese envase na etiqueta tamén hai moito país. Recollo o premio Álex Moure, entrega o premio don Valentín García, secretario xeral de Política Lingüística. Álex Moure, acompañado pola súa muller Susana Aguiar, agradeceu o premio reivindicando ser fillos de gandeiros e que a súa volta ao rural para facerse cargo da gandeiría familiar foi un reto que asumiron coa certeza de que o uso da lingua galega reforzaría a calidade e a identidade dos produtos que elaboran. O noso proxecto é un proxecto relativamente xoven, somos fillos de gandeiros, comezamos fai 10 anos, nacemos no rural, o noso ADN é 100% rural, os nosos pais vían que o rural é difícil porque hai que traballar todos os días do ano, a gandeiría pois require ese esforzo, animáronnos a estudar fora e unha vez que estábamos formados, cousas da vida, non sei o porqué, pero decidimos volver á casa e a poñer en valor ese leite, tal, pois como Pazo Lalón pon en valor pois ese viño desas uvas tradicionais, por nós poñemos en valor o leite das nosas vacas, non? Que ao final son as raíñas da casa, evidentemente, porque precisamos pois coidalas moito para ter un leite de calidade e diferenciado, non? Bueno, os nosos comezos foron en 2014, como un ADN galego falante de sempre, creíamos que debíamos comunicar en galego, aínda que é certo que comezamos a comunicar en galego a venta do noso leite fresco, porque era en cercanía. Unha curiosidade é que, bueno, cando comezamos pois, o noso proxecto no sector leiteiro, o sector lácteo en Galicia pois, é un sector moi maduro, é un murmullo que percibíamos dos arredores é que iba a ser moi difícil arrancar, foi moi difícil. Entonces, como nos víamos que iba a ser complicado, pensamos en que para comezar probablemente os nosos iogures non se puderan vender en Galicia porque iba a ser complicado e a mellor tiña que ser fora. Entonces, algúns iogures, cando comezamos, empezamos a etiquetalos en castelán. Pero, bueno, pasaron 3-4 meses, un produto galego, con ADN galego, e ademais, fixamos ese inicio ao mellor en castelán porque económicamente era máis barato, non? E unha vez que pasaron eses meses creíamos que, bueno, vender en galego tamén era facer marca, non? Entonces, ao final, pois, dende aquelas vamos a feiras fora de Galicia, vamos sempre con Galicia, con o medio rural, incluso agora con artesanía alimentaria dentro do Agacal. E, bueno, ao final Galicia é a marca, o galego quizáis que sea a forma de transmitir que ese noso produto, pois, é un produto galego dunha marca diferenciada, non? Entón, bueno, pois, aí seguiremos a animar a que pequenos colleiteiros, produtores, transformadores e empresarios empreguen o galego, porque ao final con Galicia facemos todos patria, non? A presidenta do Consello Regulador do Ribeiro animou as empresas e adegueiros a utilizar a lingua galega na etiquetaxe dos seus viños. Animar tamén ao resto das adegas, colleiteiros e todos aqueles que venden viño, comercializan viño dentro, a ver, eu só podo falar da ADO, dentro da ADO, a que fagan unha etiquetaxe en galego como forma de dar a coñecer pois a nosa lingua. Non só salen nos periódicos ou nos libros ou donde sea. Hai que utilizar todos os medios posibles para dalo a coñecer e que se fale. O director xeral de Gandaría, Agricultura e Industrias Agroalimentarias, representando a Consellería de Medio Rural, felicitou os premiados animándoos a seguir na liña da calidade. Para falar un pouquiño dos premiados, foi efectivamente por o ano 90 a primeira vez que eu probei o viño Pazo de Lalón. E foi, creo recordalo, nun concurso de catas de viños de Galicia, donde resultastes vencedores como o mellor viño blanco de Galicia, non? Bueno, despois non sei se falei contigo, non recordo exactamente, porque quixen conseguir comprar ese viño, e xa non había. Conseguín algún de barrica, pero é tremendamente difícil de atopalo para compralo e poder tomalo na casa, en familia ou cos amigos, non? Bueno, eso seguramente é unha señal extraordinaria de que ten un
moi grande éxito e que o comercializades moi ben, como xa se dixo aquí fora, e por eso pois estamos todos orgullosos de que sigades recibindo premios. Desde logo eu acredito que as poucas veces que tuven a oportunidade de tomalo, constato que é un viño superior. Moi bo, teño que dicilo. Así que, noraboa. E noraboa tamén aos casi veciños meus de Rodeiro Lalín, os de Calecoi, cos que xa temos coincidido noutras entregas de premios e aos que, bueno, pois dicir algo máis do que se dixo xa aquí, pois non sei se estaría ben ou sería acertado, pero evidentemente con esta xente moza, emprendedora, custodiadora das tradicións familiares e de todas esas formas de representar con boa orden o tradicional co moderno e facer unhos produtos de alta gama de extraordinaria calidade. Bueno, para min foi un orgullo compartir con eles incluso en Madrid un premio magnífico tamén e acompañalos ali, e eso é o que facemos con absoluto orgullo e satisfacción nestes premios para estas empresas de tan boa calidade elaboradora. O alcalde de Ribadavia, na súa intervención, dixo sentirse orgulloso de que estes premios se celebren no seu concello e que aposten pola defensa da lingua galega nos produtos alimentarios. Para Ribadavia é un privilexio contar coa celebración deste premio aquí no noso concello. É un privilexio porque, de verdade, un ten que sentirse orgulloso de que no seu concello, de que no seu territorio, pois en este caso a Asociación Álvaro das Casas decide entregar un premio a xente que día a día defende a nosa identidade, que día a día no seu traballo, na súa labor diaria, na súa empresa, defende a nosa lingua e a nosa identidade. E iso é algo para sentirse máis que orgullosos. Eu quero aproveitar tamén esta ocasión para facer unha pequena reflexión colectiva que acerca de todo isto, do que é o acto, do que estamos recoñecendo e da necesidade de que no día a día de todas as empresas galegas en todos os sectores, e como non, por suposto, no sector agroalimentario, que no que hoxe falamos, a importancia de que se aposte pola defensa da nosa lingua e pola comunicación na nosa lingua. Moitas veces partimos do paradigma de que o mercado pois tende a uniformizar ou a buscar a uniformidade para darlle facilidade ao consumidor, para que para o consumidor sexa moito máis sinxelo captar ou comprar ou mercar un produto, non? E en esa lógica de mercado, pois moitas veces apostar pola diferencia é un risco. Dicía o antes Abelino no seu discurso, e moitas veces cando falamos deste tipo de cousas, pois asumimos que quizáis apostar pola etiquetaxe en galego poida ser un risco a nivel comercial. Eu quero facer a reflexión de que temos que cambiar o paradigma e convertir ese risco nunha oportunidade. O mercado, como dicía antes, moitas veces tende a uniformidade, pero si algo eu creo que fai atractivo a un produto é precisamente a diferencia. E nese caso a diferencia aporta o feito de etiquetar en galego, de etiquetar na nosa lingua, de facer un produto que xa de seu ten unha calidade excelente polo lugar e a terra na que se fai, pero ademais acompañar esa calidade por unha lingua que tamén diferencia ese produto de outros no mercado. Por iso eu creo que actos como este son moi importantes para traballar no cambio, nese cambio de paradigma que temos que facer os galegos e galegas. Temos que deixar un pouco de lado os complexos que moitas veces pois están sobrevoando a nosa forma de pensar e trocar eses complexos en orgullo de saber que vivimos no mellor país do mundo, de que temos os mellores produtos do mundo e de que temos unha lingua fermosa que cada día temos que defender, loitar por ela e poñer en valor. O secretario xeral da Lingua reivindicou o galego como marca identitaria de Galicia, demostrando a valentía dos empresarios de identificar coa lingua propia os seus produtos. A todos e todas que estades hoxe aquí, enchendo 20 anos despois, como acaban de dicir, un certame que o que fai é destacar todas aquelas iniciativas que nos levan a promocionar os nosos produtos en galego. Hoxe premiamos a unha bodega de viños, a Pazo Lalón. Os viños seguramente foron os primeiros en incorporarse a esta
iniciativa de facer da nosa marca proximidade, denominación de orixe, confianza. A nosa lingua significa todo iso nunha etiqueta. Poñemos sempre os eternos exemplos de que todo o mundo desconfiaríamos de un vodka ruso etiquetado en portugués ou dun viño do Porto etiquetado en ruso. Pois as nosas etiquetas, os nosos viños, hoxe calculamos que máis do 70% do viño producido en Galicia se etiqueta en galego, son unha boísima mostra da calidade, da recuperación e da marca da terra. Non vou afondar máis neste tema, si tamén o quero facer cos produtos lácteos, como é o caso de Calecoi. Hai que ser moi valente para chamarlle Calecoi, para utilizar esta marca, non? Ainda que xa se comentou aquí, os que nos gusta a etimoloxía das palabras, a orixe das palabras, sabemos que é unha das palabras galegas máis antigas, porque así é como nos empezou a chamar nada menos que o primeiro historiador que veu por aquí, chamábase Estrabón, e era grego, traballaba por romanos, e chegou aquí e veu a unhos xóvenes que loitaban con moita enerxía e que facían algo curioso, que lían o futuro nas entrañas dos cabalos. El dicía que incluso comíamos os cabalos, pois nos chamamos os callaicos, os calecoi, e dai ben galegos e Galicia, non? Todo isto demostra que hai que ser afoutados, que hai que ser atrevidos e hai que facer, como dicía antes Alex, esas marcas para levar incluso a lugares de fora. Pero quería facer aquí outro pequeno paréntese apuntando a algo novo que tamén apuntou Avelino Muleiro. Todas estas circunstancias neste acto, que é un acto de moita altura, onde se falaron de cousas moi interesantes, estes días estamos analizando como temos que facer coas políticas non só lingüísticas, tamén culturais e sociais nas próximas décadas en Galicia. E un dos factores que máis potentes que nos está aparecendo e que van oír falar moito deles estes días que veñen é que temos unha chegada increíble de novos galegos a Galicia. Apuntaba antes Avelino Muleiro. Vai ser un dos grandes temas nestas décadas que veñen. Están chegando novos galegos por miles, de países de fora, de outras comunidades autónomas, moitos de latitudes moi distantes, culturais e xeográficamente moi distantes da nosa. Por lo cal temos que levar a cabo políticas moi coidadas de integración de culturas, de explicar a eses máis de, fixes a cifra que lle vou dar, máis de 115.000 galegos chegaron nos últimos 5 anos a Galicia. Iniciamos o outro día un curso escolar con máis de 21.000 rapaces e rapazas nacidas no estranxeiro nos nosos colexios. Estes son cifras que Galicia non coñeceu nunca, pero que nos van obrigar a reflexionar e a actuar dunha maneira, nada novo que non lle pasara a outros lugares antes, a Cataluña, a Francia, e que nos están abocando a que teñamos que facer deseño de cultura e de políticas en xeral, que ao mesmo tempo de acoller a estas persoas, a todos estes galegos que xa o son, que xa están aquí entre nós. Eu non creo, como dicía Avelino, eu sei que dunha forma un pouco sarcásticas, que se tiren basílicas para facer mezquitas, pero si é certo que se están facendo mezquitas en moitas vilas de Galicia, xa están constatadas. Entón, todo isto debe nos levar a que pensemos sobre estes temas. Teremos que falar moi profusamente deles, como digo, nos próximos anos. E a experiencia que nos achega un premio como os Bacelos de Prata, 20 anos despois, a experiencia das empresas que ano tras ano aquí foron premiadas, van ser de moitísima utilidade, xunto co colectivo Galeguizar Galicia, a Fundación Álvaro das Casas, a Asociación Álvaro das Casas, que xa daquela, Álvaro das Casas, desde este pazo, pois foi capaz de imaginar unha Galicia integradora, distinta, traballando en galego. Non imos ter medo nunca ao que nos vai vir por diante. Non o facíamos Calecoi cando veu aquí Estrabón no ano 30 antes de Cristo, máis ou menos, cando ainda na realidade daqueles galegos nin escribíamos nin liamos, por iso tiñan que vir os gregos, decirnos quen éramos. Afrontamos o futuro con valentía, coa seguridade e a certeza de que temos unha cultura moi forte, unha lingua forte no noso territorio, que temos que ser conscientes de que temos que interiorizar, defender, proxectar, é moi importante, saberlle explicar a todos os demais, e facer desta unha cultura integradora, unha lingua que sexa unha lingua de todas e de todos. Por iso, o exemplo de levar os iogures ás feiras de fora, explicar que é unha marca, que é unha potencia, o que se dicía antes de facer isto unha ventaxa, é algo que me gusta moito oír aquí. E pouco máis, dicirlles que, como sempre, desexamos que pro Ribeiro, pros viños, pros produtos agroalimentarios, haxa 1000 primaveras máis, 1000 anos máis. Acaba de cantar agora María do Ceu, inspirada seguramente polo doutor e poeta Armando González, que hoxe temos a sorte de compartir con ele aquí, e que
Curros Enrique dicía que Rosalía levaba na fronte unha estrela e na vi cun cantar, o primeiro tema que interpretou. E, efectivamente, seguramente o povo galego levamos na fronte unha estrela e no vi cun cantar. Por iso non hai que ter nunca medo ao destino nin ao futuro que detrás nos a ambir. Así o fixo así o escribiu hai 2000 anos Estrabón no seu libro terceiro, onde falou dos calaicos. Así o fixeron os que mantiveron os viñedos e as castes autóctonas de Galicia para estes magníficos viños que agora imos a degustar, e así o seguimos facendo tamén, defendendo dentro da Xunta de Galicia do goberno galego, onde, como non pode ser de outra maneira, creemos nesa Galicia con futuro, nesa Galicia que Neira Vilas lle chamaba a Galicia bonita, a Galicia eterna. María Doceo, xunto con Xosé e Alex Salgado, puxeron a nota musical ao acto interpretando unha canción do Ribeiro con letra do poeta Armando González. Factorio estaleiro das mouras barcas de pedra que afondan en Prexigueiro, o gregoriano en San Clodio co cantar dos arrieiros mesturan no territorio dende o mosteiro de Leiro. Cantos feiticeiros, termas ancestrais, bota bodegueiro, viño do Ribeiro para festexar. Adegas e festas con ridimoas na gavia, poetas cun fol de verbas de Beade a Ribadavia, ríos da fertilidade, festas augas milagreiras, raza, bagazo e vontade, a Galiza do Ribeiro. Cantos feiticeiros, termas ancestrais, bacelos de prata para os viños do Ribeiro por 1000 anos máis. Bacelos de prata para os viños do Ribeiro, todos por 1000 anos máis.